Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. A neve atopou o niño no corazón do Nadal. A neve atopou o niño nas follas do carballal. Nas follas do carballal a neve entrou a modir. Bo día, radiointes. Hoxe presentámosvos o segundo programa dos clementinos e clementinas de primeiro de primaria. Un programa de radio que, como xa sabedes, traerá ata o noso cole as persoiñas máis sabias e máis entrañables de San Clemente, os avós. Estrelas alumean e o río baixa cantando. Coas súas experiencias e anécdotas aprenderemos moito do pasado e con eles emocionarémonos de seguro ao ver que tanto evolucionou San Clemente. Estade ben atentos e atentas, pois hoxe contamos coa presenza de Manolo, un aboíño co que falaremos de xoguetes, xogos e Nadal. Adiante, cativada. Están luceros brillando, as estrelas alumean. Bo día, clementinos e clementinas. Neste novo programa de radio de Os Avós Conta, os nenos e nenas de primeiro entrevistaremos a un aboíño moi falangueiro. Hoxe teremos na radio a autolavó de San Clemente, o noso prezado Manolo. Milagre polo Nadal, alle cantar o meniño, a neve do carballal. Hola Manolo e benvido a nosa escola, que tal estás? Pois a verdad que estou moi ben, encantado de estar aquí con todos os nenos aquí do Colegio de San Clemente. Manolo, o mes de decembro e o mes de Nadal é o día de os agasallos e cando ti eras pequecho, Papá Noel era grande ou xa era velliño? Cando eu xa era pequecho, xa era velliño, xa tiña barba, xa era un señor moi velliño. Abo Manolo, fálanos agora un pouco de como decorábades as casas e as rúas polo Nadal. Pois daquela, cando nós éramos pequeniños, tiñamos que ir ao monte a buscar o árbol de Nadal. Collíamos o cachiño pequeno de arriba do pino, e levámoslo para a casa, e durámoslo con boliñas e con moitas cousas. Daquela o que había por a aldea. Aproveitamos o que había para facer eso, para o árbol de Nadal. Alle cantar o meniño, a neve do carballal. Están luceros brillando, as estrelas E daquela, cales eran os xoguetes máis desexados? As bicicletas, os creacabezas ou os videoxogos? Pois daquela o que máis desexado era ter un balón para xogar ao fútbol con todos os nenos da aldea. E as bicicletas. Pero daquela, ter unha bicicleta, tiña un neno pequeno e repartíamoslo entre todos. E o balonciño xogábamos ali por os camiños adiante. Uns contra outros, a mí xuntábamos 14 ou 15 cativos, todos a xogar. Era así antes. Vaya, e poderías contarnos se os Reis Magos traían carbón pos máis rabudos? Pois a verdade é que sí. O que se nos portaba ben, pero traían carbón, mas tamén traían algún regalo tamén, para que para o ano que viñera xa foron un pouco mellores. Manolo, e que nos dis das panxoliñas? Cantábanse polo Nadal cando eras novo e o máis importante, animaste a cantar un anaco de panxoliña? Bueno, pois sí, cando éramos nenos tamén cantábamos panxoliñas.
E vamos por a aldea adiante, cando éramos nenos a cantar as panxoliñas. E sempre nos daban unha peseta, 2 reales, sempre nos regalaba algo para depois comprar unhas chuches. Sí, a verdade é que sí. E pasaban moi ben, todos os nenos da aldea, daquela non é como agora. San Xosé estaba ledo, moito máis le dá máis. E para ir acabando, ya sabemos que eres maior de idade, pero dinos, aún xogarás a algo? Pois a verdade é que sí, que ainda xogo moito. Ainda hoxe a mañá antes de vir para o colo con neno, estivemos xogando ao fútbol nosotros o meu neno, Daniel. E xogamos ca bicicleta, por aí ir adiante, así, cousas así, da voz a meus nenos. Moitas grazas, Manolo. Eres fantástico. Foi un placer falar un ratiño contigo na nosa radio. Volve cando queiras á nosa escola e, sobre todo, que pases un bo Nadal. Pois moitas gracias a vos aos nenos por chamarme que veña aquí á radio esta. Eu sabes que eu aquí estou sempre disponível para o que fa falta, por menos para os nenos pequenos do colegio. E quero moito a todos os nenos, a todos. E desexo un Nadal a todos os nenos e a toda a xente que hai no mundo, a todos. As estrelas alumean, o río baixa cantando, os lobos xa non o vean. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.